Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Benvidas a todos e benvidos a todo o mundo un luns máis, un luns de tertulia arenteirista despois dun empate en Salamanca, despois dun grandísimo fin de Semana Santa en Salamanca. Aquí estamos con Milito, un luns máis. Que tal? Como estamos? Boa noite. Moi boa noite, despois dun break que fixen aí a semana pasada, volto a estar con todos vos. Ás veces é como o xogador, non? Que hai que descansar para volver con máis forza. Pois nada, aquí estamos un luns máis, aquí vimos de Salamanca, vimos con sensacións agridoces, cun punto máis, nada, a darlle o programa que seguro que ven intensiño. Así que nada, au parenteiro. Veume ahora a cabeza, non me lembraba que o lunes pasado non estuveras tú, acordeime ahora mesmo da primeira toma de contacto que tuvemos este venres en Salamanca, nada máis a chegar á cidade salmantina, parounos un coche, escoitamos un berro que posiblemente dixera moita xente o lunes pasado ás 20:45, que o berro foi "Donde está el Milito?". Questo é certo, como digo os italianos. Exactamente, ese foi o noso recibimiento en Salamanca o venres, e nada, ahora falaremos deso. Aquí recibimos tamén a Carlos de Inglaterra. Como estamos? Boas Darío, boas Peña, boas Milito, pois sí. Xa quen lle dera Orenteiro a xeira que cosechou Milito de 78 programas ininterrumpidos, sen falta. Totalmente espectacular e penso que inigualable. E nós, pois, bueno, xuntámonos hoxe aquí despois dun partido con emocións fortes, especialmente eses últimos 20 minutos no Reina Sofía en Salamanca. O mellor, o resultado, sacamos un puntiño dali, salimos vivos, eu todavía non teño moi claro como, e nada, afrontar agora un tramo importante da tempada no que veñen dous partidos na casa que se todo sale ben, pois trataremos de certificar a salvación. Non sei se estou sendo moi optimista ou non, pero debatiremos deso e outras cousas hoxe aquí. Exactamente. Un bo tema a tratar do que se falou moito no postpartido de Salamanca, que onde estaba esa certificación da salvación. Para iso temos aquí, como non, Manuel Peña. Como estamos? Boas noites. Hola, boas noites. Recién chegamos todos de Salamanca, non? Uns máis cedo que outros, non? Como foi o por alá? Milito, Darío... Non sei se tamén como a ti, a verdade. Pero esta xente é moi profesional, fixeron o seu traballo a rajatabla, son xente que, cuidado, todo fetí. Parafraseando Gran Manquiña en Herbas, non? Moi profesional, non? Moi profesional, estaban á súa hora e todo, fixeron todo como había que facer. O peor, nin peor nin mellor, o resultado non nos podemos queixar. A verdade se dita, foi o mellorciño que se pudo ter da lá. Mais outras cousas que viñeron. Sí. Como? Mais outras cousas, non? Digo eu. Non sei. Algúns se perdieronse. O que veo ali. Os amigos que fixemos polo camiño, non? Non, a verdade, sí, pasámoslo ben. Eu traigo unha grata, digo a verdade, unha cidade, Salamanca, digo, gustoume moito, despois xa gustoume moito como estaba, digo a verdade, ben tratada, limpa, os seus jardís, unha cidade que me encantou. Sí, señor. Pois nada, agora falaremos un pouco. E tamén os aficionados que nos recibiron e trataron moi ben. Darlle tamén as gracias aos unionistas que, pola miña parte, foi unha xente moi agradable cando tamén chegamos ao campo que un 10. Non podemos dicir outra cousa. Fenomenal, non? Sí, o trato inmellorable. Pois nada, Melito, podemos empezar falando un pouco de fútbol, falando un pouco do que foi o encontro do venres ás 8:30, un horario
inusual, pero sendo ben festivo, a verdad que había bastante xente do Carballiño, non sei o Sí, número vos que lle votades, 100, 200 personas, non? Por aí. sí, no, eu creo que máis preto das 200 que das 100. Sí que é certo Tamén. aínda que normalmente estamos habituados a ver no tiro de cámara nese fondo do Reino de Sofía o grueso da xente do equipo rival, pois sí que é certo que desta vez teño que falar, desgraciadamente, tamén un pouco deste tema, xa a modo de previa antes de falar do que é o partido. Toda a xente, bueno, estaba desplazado cara a outro lado, cada outra solo nunha mitade, non, do fondo, había como unha separatoria ali. Bueno, cando entramos ali, bueno, intentámonos poñer nas primeiras filas, normalmente ali quen foi a Salamanca o sabe ou recorda, hai como un cemento, un pasillo bastante ancho de cemento onde hai unha liña divisoria, non? Como que marca os diferentes cores, e normalmente sempre podías estar de pé sen pasar desa liña, pero outro día, pois, incluso sentados, bueno, con malos modos por parte da Policía Nacional, seguridade, pois, ao final fai o seu traballo e a verdade é que é unha pena, creo que para o fútbol, para a xente que se desplaza, que vai vivir os partidos, incluso pois tiñas que estar sentado, había xente ali traballando como fotógrafos e moitas veces tampouco podías ver moi ben o partido, pero bueno, creo que son cousas a correxir e dende aquí pois manifesto para que se axude a elo. E bueno, creo que sí, creo que A verdad, se a verdad que a verdad que a estampa era bastante graciosa porque o de seguridade dicíache, no, tú tens que sentarte aí en primeira fila, tens que estar sentado, non podes estar de pé. Eu, mientras, vou estar de pé diante túa, así ves un pouco menos o partido, e detrás miña hai unha valla que así podes ver un pouco menos o partido, e de vez en cando, que dicías tú, pois a xente de prensa, que evidentemente están facendo o seu traballo, pois, para que vexas un pouquiño menos o partido, pois estaban diante. exactamente. A verdade é que foi un pouco dantesco a situación, porque, bueno, xa non é a primeira vez que acudimos ao Reino de Sofía, xa, bueno, por experiencia propia, era a terceira vez que estaba ali, é a primeira vez que me pasaba algo similar. Pero, bueno, simplemente, Pero, pois, para Milito, eso viría dado polo sistema de seguridade que pondría sí, a pero Policía vamos, Nacional, porque a afición do Claro, Carballiño claro. nunca é sí, problemática, ni nunca fixo sí, nada, pero no, eu falo en temas do seu protocolo ou do que sexa, porque é a primeira vez que o vexo, xa despois de ir 3 veces a ese estadio, e me parece que sobra totalmente, sobre todo as formas sí, coas porque que nos falaron. porque a Pero afición do bueno, Arenteiro nunca tuvo ningún no, problema en ningún campo, nin en primeira ref, nin en segunda no, ref, nin en terceira división, nunca. no, tampouco lle quero dar máis voltas a isto, simplemente era comentalo a modo de eso, de que creo que non está ben feito. Pero nada máis, non lle quero dar máis importancia da que ten. E bueno, pois eso, eu creo que contando por aí sobre unhas 200 personas, se non chegábamos ás 2 centenares, pois pouco lle podería faltar, en un partido pois onde se notaba moito o que se xogaban os dous equipos, esas aficións xuntándose na previa, comentando do partido, pois as dúas falaban da necesidade dos puntos, non? E creo que eso se transformou moito, sobre todo nesa primeira metade, en moito respeto de ambos equipos, non? Jaliel saliu ao campo cun equipo prácticamente similar ao do outro día, simplemente desplazando a Borja o lateral dereito, dándolle entrada a Jack Diori por Jordan. E creo que vimos un Arenteiro nunha primeira mitade, sobre todo onde levou moito o control do partido, creo que estuvo cómodo dentro do que é o contexto do Reina Sofía, que é un campo Aí, onde, Milito, aí non estou moi de acordo. Os primeiros 10, 15 minutos non estivemos cómodos. bueno, Que logo creo que logo logo se queres creo que aí o entrenador local creo que sorprendeu algo a Jardiel, co sí, sistema de 5 atrás, sí, pero Despois bueno, así, non creo que eu non vin peligro de unionistas en todo non, momento, máis que un disparo que sí que é certo que atalla moi ben Diego, moi similar ao que fai o gol o outro día Jairon Espiñedo, nunha acción pois de bastante mérito do porteiro ourensán, pero bueno, me refiero que falando nun cómputo xeral desa primeira mitade veis un Arenteiro bastante solvente, bastante cómodo no partido, sen o millor facer o dano que quixera o propio Jaliel e o propio Arenteiro ou materializar ese dominio territorial en máis ocasións, porque, bueno, ainda así tuveronse, creo que 2 ocasións bastante claras, ese disparo que Azula nunha transición despois dun pase de Cuellar, onde Pascu manda o balón á base da rede do pau dereito,
e despois nesa outra xogada onde prácticamente quedase solo, si que é certo que o balón non ven limpio, ven tras un rexeite dun defensa con Cuellar, pero queda mau a mau prácticamente co cancerbeiro do Unionistas, e aí puidémonos adiantar. Penso que de aí ao final do partido non pasa moita cousa ou gran cousa, creo que eso, o Arenteiro quería crecer dende facerse forte dende atrás. Penso que Mangel non volveu ter o seu partido, vino bastante errático, vino moi inseguro co balón. En cambio, todo o contrario, Diori, creo que lle deu bastante seguridade e iba bastante ben os cortes. Creo que hai un par de xogadas moi claves durante o partido nos que está moi ben o central do Arenteiro. E creo que un pouco ven a segunda parte marcada por moitos aspectos. Nunha segunda parte está todo ben que debería de estar para sacar algo positivo do Reina de Sofía, e creo que hasta o minuto 60 onde se produce ese troco de Cuellar con David Ferreiro, que sí que David Ferreiro aposta da cousas, porque creo que entra bastante ben por esa banda dereita, crea superioridades, cousa que lle gusta facer moito ao Club Deportivo Arenteiro, con Borge, vindo aquí Baselga tamén, en olas veces, e por aí ve un pouco o perigo do Arenteiro nesa segunda metade, pero creo que aí empezou un pouco a cambiar o sino do partido, con eso e coa xogada onde Borge perdeu o balón e a punto está a Gorka Santa María de anotar o segundo. Creo que aí o Arenteiro como que se viu un pouquiño asustado, por así decirlo. Creo que o fondo do Reina aí levantou moito o equipo salmantino, e máis que por xogo, por empuxe. Os últimos 20 minutos o Unionistas fíxose claramente dono dese encontro. Sí que é certo que temos esa de Baselga no 85, por exemplo, que nese erro na saída de balón, donde creo que noutro momento Baselga xa non a perdoa, pero a verdade é que, bueno, se facemos unha valoración do encontro, e aí xa vos deixo seguir falando a vos, porque hai moito que penso do partido. Creo que podemos ter conseguido a victoria, pero un punto que, vendo o rival co que era un rival directo e que polo menos sigues por diante delos, e sendo o local que recordemos que era o terceiro mellor local nesta tempada, pois un punto no Reina de Sofía, ao final de todo, pois non é un drama, ni moito menos, e só podemos facer bo na maneira de que os sábados sexamos capaces de conseguir o máis 3. Dalle, Darío, como ves tú, que opinas? Sí, no, vos resumo que fixo Milito. Despois do partido había bastantes opinións distintas, non? Hai xente que salía contenta, xente que salía bastante descontenta. Eu son dos que salín, evidentemente non contento, pero que polo menos salín satisfeito. Creo que o equipo xogou ben, o que dicías tú, Milito, o terceiro mellor local da categoría, e só había que falar ca xente dali para darte conta de que o Arenteiro non fixo un mal partido, un Arenteiro casi sin trocos, e que salvo estes últimos 15-20 minutos nos que sí que é certo que Unionistas dominou no partido máis por corazón que por cabeza. Penso eu que foi a grada que meteu o Unionistas no partido. Despois non sei se foi un córner aí no minuto 70, máis ou menos, onde a grada empezou a apretar aínda máis, e aí viñenos un pouco máis arriba. Pero creo que o Arenteiro sacou un punto de Salamanca. Recordemos que o Unionista estaba xogando a vida. Se non nos estábamos xogando moito, o Unionista estaba xogando a vida. E creo que o Arenteiro tuvo oportunidades para levar os 3 puntos, tamén tuvo oportunidades para perdelos, e creo que un empate xusto. Bueno, sí, empate. Bueno, dalle, Piña. Non, dalle tú. Eu creo que o empate é xusto. Eu, como dixen antes, eu creo que o Arenteiro os primeiros 15 minutos non estuvo fino. Eu creo que sorprendeu un pouquiño o entrenador do Unionistas un pouco co sistema de 5, 2 laterales moi arriba. E despois así o Arenteiro asentouse e foi doño do señor hasta o descanso. Despois, na segunda parte, o Arenteiro tamén non saliu mal, a verdade se dita. Sí, pero eu chegar ao minuto 70, creo que levo falado moitas veces, 70, 75, o equipo
non sei se por físico, se porque non sigue coa mesma intensidade presionando, pode ser que tamén o rival tamén apretou, e eu creo que a partir do minuto 75 pasámoslas mal, senón a única ocasión que tuvo Arenteiro foi a que falou Milito, desde Baselga, porque despois eles tiveron ali dúas, tres máis ou menos que nos puderon facer moito daño. O último que foi ao Longueiro, e aí creo que podemos perder o partido. O mellor do partido, o resultado está clarísimo. Sumamos un punto, seguimos os unionistas que ten por abaixo, non sumou, e iso é o máis importante. E agora, pois, pa semana, que é o que falamos. Aí é onde nos vamos xogar moitas favas e moitas habichuelas, creo eu. Antes de que fales, Carlos, hai algo no que non estou de acordo, Peña. Dime. Non estou de acordo, é dicir, si estou de acordo, non estou de acordo. Estou de acordo no que o equipo necesita refresco moitas veces. Creo que, bueno, o tema dos tocos, seguramente que despois de que fale Carlos tocarémolo, pero non estou de acordo no tema de presionar, porque se vos acordades, hai unha ocasión no minuto 85, nese disparo de Baselga, que ven dunha gran presión do Arenteiro que provoca o fallo de Unionistas, e ao final tamén creo que estes equipos, e sobre todo na casa, son moi difíciles. Sabes que vai haber algún tramo durante o partido, non sei se ao principio, non sei se no descanso, non sei se ao final, neste caso foi nos últimos 20 minutos, onde o equipo te vai avasallar, porque é un equipo moi forte na súa casa. Entonces, penso que outro día non foi tanto cuestión física, aínda que sí que estou de acordo no tema de que sí que hai que facer máis trocos e falarémolo. Milito, eu creo que había xogadores que lle sobraban. Eu creo que había xogadores que lle sobraba. Estou de acordo, pero por ser breve, xa che digo, xa che deixo seguir, Carlos, penso que outro día foi máis ese tema, pero falaremos do tema dos trocos tamén, porque neso tamén estou de acordo. No, pois pouco máis que engadir en liñas xerais. Estou de acordo que na primeira parte, esa última media hora, pode que sexa cando o Club Deportivo Arenteiro está mellor no campo. Tamén penso que o resultado ponderando os 90 minutos, pois pode que sexa o resultado máis xusto, pero é un resultado un pouco engañoso, porque a pesar do 0-0, os dous equipos tuveron ocasións máis que de sobra para perforar a rede contraria. Foi un partido moi interesante nese aspecto, tanto na primeira parte como na segunda parte. O desarrollo do partido para min foi un desarrollo clásico de dous equipos loitando en certo modo por evitar a salvación, e penso que se notou que Unionistas estaba máis necesitado. Xogo de moito, digamos, vai ben, de arriba para baixo, con pouco dominio do centro do campo en liñas xerais, e penso que Unionistas destaco isto porque penso que especialmente na segunda parte tivo oportunidades máis claras e parecía que tremían as pernas dos dianteiros salmantinos diante da porta de Diego García. Nada, Clube Deportivo Arenteiro, pois, seguindo un pouco a liña do que dixestes, para min o mellor o resultado, para min o máis preocupante, máis alá do, e aquí coincido un pouco máis con Milito, máis alá do baixón físico, que penso que neste partido non foi clave, para min o máis preocupante, entendendo que o Salamanca ou Unionistas tiña máis necesidade, é que nos últimos 20 minutos nos meteran debaixo do Longueiro. Para min eso denota que non sei se ven por influencia do rival ou por, digamos, handicap noso, pois unha falta de fame e unha falta de actitude do equipo que penso que a larga nos pode salir cara, porque Unionistas neses últimos 10-15 minutos, máis alá o cabezazo no 92 se chega a entrar para dentro, que sería o máis lóxico polo remate, pola posición, pola xogada, pois houvese sido un resultado devastador, e o fútbol ao final é un xogo, como suelen decir en Inglaterra ou nos Estados Unidos, é un xogo de pulgadas. Ao final todo depende de distancias moi curtiñas, e para min eso é a maior preocupación que me deixou o equipo. Vendo o resumo e vendo o partido, despois de ver o partido, pois obviamente un queda polo menos eu satisfeito por sacar un empate fora da casa, tendo en conta que Unionistas é un bo local, pero
a forma de sacar ese empate, especialmente os últimos 20 minutos, se ben acerto co resto do partido, pois non me terminou de disgustar, a min deixoume un pouco frío. Pero eu que digo, eu non digo que o equipo baixe físicamente, que non, hai algúns xogadores que eu creo para min que sobran minutos, que están xa cansados da presión que fan arriba e presionan, e eu digo refrescar o equipo, non estou dicindo que o equipo note un fallo, pero se tú tes 2 ou 3 xogadores que che baixan o ritmo físico, o equipo vai non notar, e que o ten que notar. E creo eu que aí é onde vexo eu que Jardiel é o que ten que tomar decisións, ás veces se cadra podes equivocar, outras veces pode acertar. Eu creo que aí é onde o equipo viuse o outro día que xugamos con 11 contra o Ourense e tamén nos últimos 5-10 minutos tamén pasou algo parecido. Non estou dicindo que o equipo físicamente se veña abaixo todo os 11. Non, hai algúns xogadores que polo o despliegue físico que fan, hai algúns xogadores que fan moito despliegue físico no equipo. E chega un punto que está claro. Por exemplo, outro día o doble pivote Solar Curro que fan un moi bo partido a primeira hora, primeiros 70 minutos, están completamente desaparecidos no final e hai accións ao final do partido que teño gravadas na memoria que Curro perde o balón no centro do campo, despois costalle moito volver, porque xa as pernas non lle dan máis. Claro, as pernas non che dan, se non che dan as pernas, tú queres, pero ás veces que non das. Eu o que vexo que hai xogadores, algún xogador, non estamos falando dos 11 que están no campo, entendes? Eu vexo así, que se cadra estou equivocado, na miña opinión, eu digo o que vexo, o que vin eu, entendes? Claramente cada un ten a súa opinión nesto, non? Eu outro día xa che digo, ao contrario que sí que teño visto outros días onde o físico sí que, sen ir máis longe, o día do Ourense, creo que pode facer os cambios simple e llanamente, aínda que ti non confíes nos 2 efectivos que tiñas dispoñibles, por así decirlo, creo que che van dar algo máis que os que ao millor están nese momento e xa chegan co gancho no pescozo nos últimos 5 ou 10 minutos. Pero creo que Milito, tú, o despliegue físico que fai en cada partido é enorme. É imposible que cando falten 10-15 minutos poda ser. Baselga outro día, igual. Pascu sube, baixa, defende. Increíble. Igual que outro día o que vi máis baixo da zona de arriba foi a Cuellar. Non é que o vira mal, pero vino baixo. Pois mira, eu sendoche sincero, eu outro día non hubiera quitado a Cuellar en ningún dos casos. E digo xo, porque as miñas razóns. Pero viches que Borja estaba pasando mal. Cuellar non estaba axudando na banda direita. Borja pasou no malo ao final de todo, a partir de que se foi Cuellar do campo, cando Cuellar se foi do campo, cando máis creu por esa banda. De feito, a primeira ocasión que ten Unionistas é con Cuellar no campo, pero é unha perla de balón de Borja na saída, en banda dereita, que queda cedenlle a Borja a Gorka Santamaría e case non a enchufa, pero me refiero que eu outro día non houbera quitado a Cuellar porque estaba collendo contacto co balón nesa segunda mitade, estaba participando xa máis no xogo, víaselle con ganas e aparte había un detalle clave, Duel Verges é un xogador moi importante en Unionistas, ese carrileiro esquerdo, lateral esquerdo que nomeabas anteriormente. É un xogador que ve tal xeta maneira na primeira parte. Creo que Cuellar é o tipo de xogador que pode facerlle dano a ese lateral esquerdo, non? Entrou Ferreiro, que evidentemente tamén fixo o seu dano por esa banda dereita, pero non un xogador que te vai a buscar un para un, non te vai a encarar. Ferreiro vai te amagar, vai te buscar co amague, non? Quizáis un centro como os que puxo ou un disparo, non? Creo que aí se equivoca Jardiel para min. Eu non houbera sacado a Cuellar outro día, eu quizáis houbera sacado antes a Pascua, incluso tes a baza de Jordan para xogar cun doble lateral, incluso que Jordan nos seus inicios é extremo dereito e ten bo un para un. Quero dicir, creo que tiña recursos no banquillo outro día para facer outro cambio que ese. Quizáis, sen que sone mal, nin moito menos, creo que foi o cambio máis cómodo para Jardiel, non? Quizáis o de menos... Non o máis doado, pero sí quizáis o de menos peso no plantel a día de hoxe, non? Como xogador importante no plantel, non? Entonces, creo que foi por aí, saliulle ben, porque Ferreiro aportou, pero creo que con outra disposición e con Cuellar no campo, creo que amenaza non para Verges, o mellor facíalle estar máis preocupado no tema defensivo que despois ao final, sobre todo neses 15-20 últimos minutos, viuselle moi participativo en ataque, non, Carlos?
Sí, Cuéllar penso que é un xogador que... A ver, saliu moi mal de Clube Deportivo Lugo este inverno. En xeral, sei que vos tamén tiñamolle, bueno, vou falar en primeira persona, eu tiñalle bastantes esperanzas de que fose dar bon rendemento en Clube Deportivo Arenteiro. Penso que lle está faltando, e isto xa non sei se é, digamos, por el ou polo adestrador, esa consistencia ou esa acumulación de minutos. Pode que xogue un día, despois outro día sale desde o banquillo no minuto 75 ou no minuto 80, outro día pois non xoga. Eu penso que Cuéllar nesta situación de temporada, con este plantel tan corto e prácticamente xogando sen cambios, Cuéllar ten que xogar os 90 minutos, porque penso que é un dos poucos xogadores arriba que ten ese talento diferencial para facer potencialmente algo que poida acabar en gol. Para min Cuéllar non pode sair do campo. Outro día, para min, o cambio máis fácil houvese sido quitar a Pascu despois do despliegue físico que fai. Mesmo podes argumentar, penso que tiña un cartón amarelo que veu na primeira parte, que realmente non foi para nada, pero podelo meter tamén no argumento. Para min o cambio máis sinxelo era Pascu, e xogar con Pascu e Cuéllar polas bandas. Ferreiro. O Ferreiro perdón, Cuéllar e Ferreiro polas bandas, eso, e non leva Selga, digamos. Pero si, para min Cuéllar ten que xogar os 90 minutos, e non me vale que non chega en forma, non me vale que a acumulación de minutos é un argumento que non aplica a Cuéllar. A primeira volta apenas xogou no Lugo, e nesta segunda volta, pois, tampouco é un xogador que sexa, digamos, titular indiscutible. O fútbol todos opinamos e todos, vendo desde aquí, podemos falar e dicir o Pascu, pode dicir Cuéllar, e pode dicir... Cada un vai opinar, entendes? Eu non comparto tampouco eso de... Eu, para min, se cadra tamén a deixar a Cuéllar, estou de acordo, pero se cadra a Ferreiro metió máis por detrás deixaría a Enol, ou se cadra deixaría a Baselga, e metiría por detrás na media punta, e deixaría igual a Pascu, porque eu creo que estaban máis fundidos tanto Baselga como Enol para min, pero xa opinamos todos e todos temos, e quen ten que facer os cambios é Jardier. Eu vexo desde ese punto de vista, porque Ferreiro, os mellores partidos de Ferreiro que leva feito na Arenteira cando xoga por detrás, cando xoga de media punta. Ferreiro cando cae unha banda... Non, Ferreiro... Eu acordo que... Tú acordas que... Creo que non é cuestión... Apenas xogou en banda, prácticamente. Sí. Tú acordas de cando estaba, agora non vamos recordar, de Diego Gómez, que está no Deportivo, e moita historia, cando estaba Diego Gómez e Ferreiro caía ali, e Diego Gómez tamén esa banda, subía Jordan, e facían ese 3 contra 2, eso ahora non o temos. Sí, outro día intentaban facer un pouco eso tamén, pero ao final a Ferreiro non é encorsetado nun sitio, é dicir, evidentemente Ferreiro, canto máis o deixes alexado, non, do xogo, pois menos rendimento lle vai sacar a xogada. Eso é evidente, pero está claro que cando xoga de media punta é un home, é un alma máis libre, non? É un xogador... Claro, ten moito máis contacto do balón, se recibe, toca, vai a unha banda, sabe meter un... Porque non vamos a discutir a calidad dil, que eso nadie vai a discutir, a calidad que ten Ferreiro nadie vai a discutir, eso está clarísimo. Evidentemente, pero creo que máis que o que vamos que onde poñas a Ferreiro, porque onde poñas a Ferreiro sabes que o vai facer ben, porque outro día sale 25 minutos, nótaselle que o equipo pois ten outra presencia e ten outra forma de organizarse e estructurarse, non, no ataque, porque é máis sinxelo, non? Cando tens un xogador dese calibre, tantos pases, os movimentos son todos máis claros. Pero vamos, eu creo que eso, que creo que outro día non acerta o quitar a Cuéllar, creo que outro día hai xogadores que dentro do banco poderían haber aportado, non entro no físico, porque xa che digo, outro día tampouco vin un equipo tan fundido, non? Creo que fala de fundido, Milito, digo... No, bueno, cansado físicamente, evidentemente. Dixelo como a min, algún xogador non estaba... Pero creo que o embotellamiento do Unionistas é máis mérito deles, é máis mérito, ou de mérito noso de dar un pasiño máis atrás e de verse un pouco presionados polo ambiente, por todo, que do aspecto físico, pero evidentemente que creo que había solucións no banco para buscar
outra cousa é que eso non pasara con tanta fluididade como pasou neses 15-20 últimos minutos. Se me perdonades o exabrupto, falando en plata, penso que o embotellamiento porque nos faltan cojones ao final do partido. Non, é que non falta... Penso completamente en serio. Non cojones, hostia, non vamos a decir cojones. Dicimos que chego ao minuto 75, minuto 80, tes un punto. E os xogadores tamén veñen un pouquinho, dicir, vamos conservar o que temos. Estarlle poñendo floritura ao que dixen eu. Pero claro, non é floritura, pero tamén non é que lle falten, é que tamén o contrario tamén xoga. Non, está claro, o contrario tamén xoga. Oiches, a afición que tiñen ali detrás da portería de Diego, eso hai que quitarlle o chapeu. É que eso, Peña, eso é unha das razóns polas que van terceiros como locales, é dicir, ese ambiente, eso ao final hai que lidiar con ele. Entonces, creo que tamén ten a súa parte de mérito unionista. Pero eso temos que facer o sábado que ven aquí. Eu digo isto, tanto de tribuna como detrás dun fondo, como todo, ten que implicarse a xente. Digo isto porque hai 2 meses, na última vitoria no Johan Cruyff en Barcelona, penso que o partido estaba nunha dinámica moi similar, só que houve máis goles, pero foi un partido moi parecido de moito, digamos, toma e daca, arriba, abaixo, tal e cual. E penso que o Arenteiro aquel día sí que foi polo partido. E o viernes, polo que fose, porque pasaron 2 meses, pasaron 8 xornadas, levamos sin gañar desde aquela, e obviamente o que viste, Peña. Vémonos con puntiño. Cantos van? 8 ou 9 jornadas. Cantos puntos levamos? 8. 8 xornadas sin gañar. Pois non sei, 3, levaremos 2 ou 3 empates, levaremos. 3 ou 4. Creo que son 3, eu polo que leo que 3. Empatamos a Andorra, empatamos Sestao, empatamos empataríamos algún outro, 4. Por eso te digo eu, é que en 8 de 8... o Ourense tamén, empatamos o Ourense tamén, 4. A ver, está claro que a dinámica marca moito, pois ao final os discursos, non os discursos do equipo, senón a forma que tes de encarar eses últimos minutos, o mellor. Se tú ves que a flecha para arriba, e aínda que te topes nese escenario, o mellor eres quen de facer máis coxas. Aínda así é todo, volvo a repetir, co Arenteiro, aínda o mal que o mellor puido estar nesa segunda parte ou non o ben que queremos, tuvo incluso ocasións para facer gol, non? Que creo que esas dúas de Baselga, home, son ocasións... Un é un regalo, porque eles son un plan, tanto arriba como abaixo. Arriba as que teñen, hai disparos, digamos, a bocajarro solos diante da portería que os envían como se fora unha conversión un partido de rugby. Estando completamente libres de marca. E atrás, moi blandiños. O sea, eu digo, a sensación que me quedou despois de ver o partido é que eles transmitiron unha maior necesidade dos puntos que a nós. Sí, eu comentaba na primeira parte no descanso que se había algunha opción de gañar no Reina de Sofía era o viernes. Creo que o viernes era un partido que era propicio para gañalo nese escenario. Bueno, non se deu, evidentemente estamos analizando todo isto, pero bueno, non sei se Darío quere comentar algunha cousiña máis, senón, que vos parece se vamos ás notas para non alargar moito máis o tema? Sí, vamos alá. Nada, eu, mentre fago transición, comentar o defeito, o detalle que dixeches antes, Milito, do cambio de Cuéllar por Ferreiro, é algo que falamos xusto despois do partido, que eu creo que o Arenteiro é cando non seixe motivado pola afección, eu creo que foi un pouco de todo, pero creo que o cambio ese de Cuéllar foi o que acabou de matar ofensivamente, digamos, o Arenteiro. Creo que este momento estaba ben, e estaba Cuéllar encarando 2-3 veces, encarar xa na segunda parte ao lateral esquerdo, e creo que o Arenteiro estaba facendo un daño aí, creo que aí se equivocou Jardín nese cambio, porque aparte Ferreiro, a miña opinión, xa casi moito máis proveito tendo 2 referencias nas bandas e dando esa libertad para caer a unha banda ou outra e generar esa superioridade da que falaba en banda. Así que nada, por nada, notas. Endulzou un pouco Darío, que dicía eu. Sí, exactamente.
E ti endulzacho que dixen eu. Aquí, ao final... Dalle, Carlos, tú. Aquí sodes todos moi doces e moi arpeiros, parece a min. Hoxe hai moito dulce, estamos en lunes de Pascua, ten que ser algo dulce. Correcto. Que parece? Exactamente. Pois nada, notas. O primeiro en pasar polo pupitre o señor Milito. Que teño aquí, xa che tiraría despois das orellas aquí, veña. Tes aí a mellor a chuleta, pero non sei se o mellor cambiarei algunha cousa ou que sexa, porque... Estás a tempo. Sobre la marcha. O MVP vou non deixar igualmente en curro, porque creo que vamos vendo unha melloría paulatinamente. Sí que é certo que, aínda que non é o curro que recordamos a ese 100%, non, que nos tiña acostumado a ser un box to box, un xogador que embrangaba moito campo, que era unha delicia velo xogar, pero creo que pouquiño a pouco vai intentando asemellarse a ese xogador que era. Ainda lle falta bastante, penso que sobre todo con balón en certos momentos, pero outro día vi un curro nun escenario bastante complicado, sen ser rebasado en ningún momento, incluso ten un disparo a porta antes do descanso que se marcha por moi pouquiño da cepa do poste salmantino, e vin un curro para darme esperanzas de volver ver a mellor versión do xogador andaluz. Así que un pouco donde podíamos ao mellor escoller a outro xogador, porque houve algún outro xogador que tamén creo que fixo bo partido, pero voulle dar este MVP a Curro que creo que o merece por ese traballo, por ese esforzo e por esa constancia de non renderse nunca. Para esquecer, non estou seguro ahora mesmo a quen puxen o xa tarde, pero creo que me vou ir con Mangel. Non sei se había posto a Mangel, quizáis. Pois xa Pascu, creo. Había posto a Pascu, non? Que sí, podería ser outro dos que puderan ir nese para esquecer, pero vou me quedar con Mangel porque non me está gustando os partidos que vai acumulando. Creo que outro día vino moi errático co balón, non está sendo nin de lexos o central que foi nesa primeira volta, pouco contundente, non sei, creo que lle falta, non sei o que lle falta para volver a esa versión, non sei se a marcha de Javi lle fixo tanto dano, non sei se é unha cuestión de que, bueno, estáse vindo un pouquiño abaixo, quizáis como o resto do equipo de algúns xogadores, ou non dá mantido ese nivel, polo menos, que mantivo nesa primeira volta, pero creo que necesitamos a mellor versión, o sea, mellor versión do mellor Mangel, e agardo que o sábado con Lugo pois xoga, pois a poidamos recuperar. No Incordio, Johnny arriba, poderíamos poñer a Verges, que o citamos antes, poderíamos poñer quizáis algún outro xogador de Unionistas, pero gustoume tamén moito o partido de Johnny arriba, a verdade que creo que esas dúas ocasións que chegan en sendos cabezazos, incluído do Pau, chegan dende as súas botas por banda esquerda, é un xogador que ten moito peligro, que ten gol, gustoume outro día o partido que fai, e a verdade que neses últimos 15 minutos entrando por banda esquerda levou moito perigo e puxo en serios aprietos a Club Deportivo Arenteiro. No Romerito que voulle dar ese 5,5, voulle dar ese aprobado, aínda que ao mellor os sentimentos sexan outros, pero bueno, creo que hai cousas positivas que sacar, aínda que non moitas, evidentemente, porque tamén as hai malas, sobre todo que levamos comentado o tema dos trocos, que creo que está sendo unha tónica durante a tempada, evidentemente as súas razóns terá. Nunca lle temos preguntado moi directamente por este tema, ou se lle preguntamos, evidentemente, pois Jaliel contanos un pouco, non nos vai contar a verdade, pero contanos un pouco o que son os seus parecedes, pero non sei, creo que comentábamoslo fora de cámara, creo que falamos do tema Curro, e hoxe mencionámoslo como MVP, que é un xogador que ven dese banco e que creo que os xogadores teñen que xogar para poder ser evaluados ou para poder rendir. Non creo que os xogadores adesten tan mal como para algúns ser inéditos neste equipo. Falo un pouco sen sabelo, evidentemente, porque non estou neses adestamentos, pero
Pero bueno, creo que outro día, por exemplo, pois Jordan sorpréndeme moito que quede sen xogar un minuto, aínda que evidentemente sabemos que Jordan non é o Jordan da primeira volta, pero hai o debe que lle teño a Jardiel en toda esta tempada é que non lle dé sacado un pouquiño máis de rendemento ese banco e que non o utilice, porque ao final, evidentemente, se tú non tes a confianza de facelo, pois é moito máis complexo. Doulle un 5,5 porque é un punto moi importante, porque este punto mellor a poste pode nos valer para salvar a categoría, porque aquí, neste campo, non todos os equipos puntúan, pero non é un punto que me acabe de quedar ou que me deixe totalmente convencido, porque foi un partido do outro día nese escenario o máis oportuno para poder sacar os 3 puntos. Non sei se rescatar o que me dixeches outro día, Milito, o sábado a mañá. Nada máis levantarnos. Bueno, despertarnos. Non me acordo que che dixen, a verdade. Darío, Bueno, se non me compromete moito, podes decilo. Darío, perdona, dame 15 segundos que vou coller o cargador que me acaba de notar aquí que batería baixa. No, esperamos, aquí non nos movemos, vale. non te preocupes. Nada, iba a decir que dúas frases memorables nese magnífico despertar de sábado salmantino. A primeira frase que escoitei nada máis despertarme, bueno, posiblemente que a frase que me despertei foi ahora xa me lembro. Imos escoitar a Jardiel. De seguido empezou a roda de prensa de Jardiel nesta habitación. Tal cual. Sí, ese foi o despertar de sábado salmantino. Bueno, a cobertura non era mellor, e despois dunha reflexión dun par de minutos de silencio de Milito, dixo: o luns vou a suspender a Jardiel. Pois non o suspendín. Vin o partido repetido e a verdade que saquei brotes verdes. O sábado non vía nada. Peña, ese sonido non sei se será teu, non sei que fixeches aí o millor. Non fixe nada, só puxen o cargador e nada máis. Escoitase mal. Pois escoitas un poquinho mal, a verdade. Muteate mentre non falas é do cargador. Nada, muteate mentre non falas, simplemente. Non te preocupes. É do cargador? Sí. Ten que ser do cargador, porque non fixe nada, non lle toquei ningún instrumento. Pois dalle o botón de mute para cando non fales non se che escoite. Ok. Nada, pois nada. Siguientes notas entonces. Podemos pasar con Carlos, veña. Bueno, pois o eu MVP, eu non me vou quedar con ningún xogador do plantel, ainda que sí que penso que no centro do campo tanto Curro como Solar, como xa dixen, fan un bo partido, pero para min o MVP hai que darlle aos desprazados. Aos desprazados a Salamanca, que estou bastante seguro que como chovía e facía mal tempo, sabían que non iban salir os santos e a Virxe en procesión, pois aproveitaron para pasar a tarde en Salamanca. Se houvese sido un venres santo de sol e de bo tempo, estou bastante seguro que a representación carballiñesa, en particular os que estamos aquí neste podcast, pois houvese sido bastante menor. Para esquecer, non me acordo quen puxo... sí, a segunda parte de Clube Deportivo Arenteiro, especialmente os últimos 20 minutos, a mí non me, como dixen antes, non me convenceu en absoluto, e penso que quizáis o gran debe do partido do equipo, aínda que, en certo modo, entendida a dinámica que traemos a altura da tempada que estamos, pois poden ocurrir estas cousas. O incordio voume quedar con Eudal Vergés. Penso que fai un absoluto partidazo desde o carril esquerdo, desde atrás, e daba má sensación de que cada vez que atacaba Unionistas, pois o comentarista sempre estaba mencionando o nome do defensor catalán. Entón, pois, a mí sorprendeume para ben, e sempre me gusta moito cando un xogador a nivel defensivo se incorpora con ese volume, non? Un pouco que
o que Jordan fixo na primeira volta, que deu un rendimento magnífico nese aspecto, e que últimamente, pois, desafortunadamente, non estamos ver esa versión do bo de Jordan. E Romerito, pois, o que fixo Milito o sábado pola mañá, eu non o fixen desta vez, pero é algo que teño feito máis dunha vez. E xa que o diste agora, pois, eu tamén o vou admitir. Eu aí, cando toca así partido tardío e tal, e non me cuadra ver Jardial, e despois desperto o día seguinte, pois tamén algunhas veces teño pensado e teño feito, vou escoitar o mistro, porque así de primeiras é cando mellor entra. Perdónanos, señor, perdónanos, por favor. Esta cousa. Entón, pois, Romerito, eu voulle dar un suspenso, voulle dar un 4. O que dixen antes, pois, sendo un análise moi simplista e moi pouco racional, de moita testiculina e de moitas cousas que eu no fútbol hai veces que aborrezo cando hai xente que fai eses análises, pero é certo que este deporte, especialmente este deporte que sendo o fútbol como é de resultados tan curtos, que non é algo que se dé noutras disciplinas, de resultados tan curtos, de que sendo moi dominador, pois sendo 0-0 podes gañar un partido, de todo o drama que se vai cocendo fogo lento ao longo dun partido, que hai que saber xestionar e hai que ter a cabeza moi ben amueblada para chegar aos últimos minutos e saber afrontar eso. Penso que, tendo todo isto en conta, unha componente moi importante do fútbol tamén é a paixón, e tamén son esas cousas irracionais que non se poden explicar, e a verdade, pois, gustaríame, xa vos digo, gustaríame ver unha versión distinta de Clube Deportivo Arenteiro a título personal. Saliu ben esta vez porque marchamos co empate, un empate fora da casa, para min é un resultado que sempre hai que celebrar, pero estuvemos a menos de 1 centímetro de que non salira ben. Entón, pois, eso tamén eu quero ponderalo na balanza, e para min, tendo en conta isto, tendo en conta que Unionistas, pois, nos dominou nos últimos 20 minutos, e tendo en conta que, pois, non houbo propostas para cambiar a dinámica do partido nese tramo final, porque o único cambio foi no minuto, non sei, 60-65, mediada a segunda parte, pois a min non é a mellor tarde de Jardial, e teño que suspendelo con 4. Pois moi ben, sí, señor. Bueno, damos aí a Dario a Peña, ou? Veña, vamos dar a Peña aí o trono das notas da cantina. Carlos, como está por alá por Inglaterra, poño suspenso a Jardial. Nós andamos por aquí e temos ás veces como que ser un pouco diplomáticos. Ostras, eso, cuidado, como te escoita Jardial, vai pensar que non sei. Claro, que lle den os cartos ou algo. Eu vou dicir a mí o que me parezca, que hai veces que estarei de acordo, non de acordo, pero eu non sabes que non me escondo, Milito. Tú sabes que eu non me escondo. Dalle que? Eu, para min, o meu BP, para min, que é un xogador que está moi criticado na afición, non sei por qué, eu, para min, non é un xogador que destaque moito, pero é un xogador, para min, que é un xogador de equipo, que sempre está aí, dao todo. Para min, Pascu leva feito uns partidos, para min, bastante ben, o domingo pasado, onte, o sábado, o venres, perdón, igual. Para min, Pascu é un que está aportando equipo, non aporta, se cada, como dices, como Ferreiro, Regates, tal, pero é un xogador que para min aporta moito ao equipo. Un xogador de equipo, e deses fan falta moito no equipo. Depois, xa para crecer, eu voulle dar un tirón de orellas, que creo que lle fai falta a Diego. Diego, últimamente, non é o porteiro non nos está, non quero dicir axudando, pero non o vexo como ao principio de temporada, non sei se foi pola lesión, se foi por algo, pero créanos moito peligro. Por arriba non é un porteiro que nos dé seguridade tanto aos centrales como á defensa. Entendo eu creo que ya hai que dar un tironciño de orellas para que se vá, creo, para que... Hostia, Peña, perdona, Peña. Dime.
Perdona que te interrumpa, pero é curioso que menciones o nome de Diego cando é a primeira porta cero en canto? 3 meses, 4 meses. Non recordo a última vez que... No, pero estou de acordo contigo. Estou de acordo contigo, Pero se cá non foi o peor, non vou dicir para escrecer, pero creo que hai que dar un toque, porque leva algúns partidos que sí, outro día foi a portería a cero, eu estou de acordo que foi a portería a cero, pero tú fíxate ben, das faltas laterales ou corners non está axudando aos centrales, baixo o meu punto de vista. Claro, hoxe, os centrales que temos, quitando que outro día xogou o Llori, que é un tío bastante corpulento e tal e cual, pero Mangel, por arriba, non é un central como era Javi Moreno, entende? E aí o portero, nesas faltas laterales e corners, ten que ser mandar na área, creo eu, entende? Eu creo que nos crearon outro día 2 ou 3 ocasións por arriba, creo que non é que teña a culpa toda Diego, pero creo que ten que poñer un pouquiño, para min, as pilas e intentar axudar a defensa nises valios aéreos que nos crean, porque tú empezas a mirar a tempada desde a primeira xornada a hora, por arriba sempre nos crean peligro. Nas faltas laterales e corners sempre nos crean peligro. Non lle vou botar toda a culpa a Diego, que non vou dizer que teña toda a culpa, pero eu creo que ten que botarlle máis unha mão aos centrales, baixo o meu punto de vista. Despois o incordio deles, o Johnny non sei que me chamaban, Johnny non sei que para min foi do... Johnny Neutron. Sí, iso ou Verges, que para min foron o incordio máis do Unionistas. E para Jardiel, en Carlos, eu anque este aquí voulle dar un 4, porque tamén non estou de acordo. Sí, eu non me escondo. Conforme está manexando... O sábado vou te ver na rolda de prensa, como vai te mirar unha amenaza antes, seguro. Bueno, eu son amigo dele, digo a miña opinión, digo... Non sei que te deixarán pasar, Peña. Bueno, creo que me deixarán pasar, non? Se non me deixan pasar, chamo a Milito para que me veñas contar a que me leva a porta, non? Bueno... Vas chamar a un bo. Sí, eu creo que leva... Na primeira volta xa falamos algo, pero o equipo iba ben, claro, non entramos moito no trapo dos cambios e tal, pero xa é un... Un 4, dixeches, non? Sí, un 4. É un entrenador que non... Costalle moito facer os cambios. E le é máis fácil facer os cambios. O equipo vai perdendo, que o equipo vai empatado ou vai ganando. Vexo que lle costa. Claro, na primeira volta, xogadores que se foron, e agora os que viñeron tamén non está contando con eles. Estaremos de acordo que a semana pasada, que non había, que só tiña Luis Fernández e o outro rapaz para cambios. Pero esta semana non sei, eu creo que Adrián Cruz podía aportar algo. Curro, creo que podía aportar algo. Creo eu. Curro xogou. Bueno, Curro, perdón. Adrián Cruz e Jordan, perdón, estaba falando de Jordan. Creo que podían aportar algo. Jordan, tanto o lateral izquierdo como o rapaciño, que é un virulillas arriba, tamén podía aportar un pouquiño. Pero claro, eu digo, vexo, eu creo. Porque é un rapaz... Sí, no, estou de acordo. Refresco, non estamos falando se cadra que para que poda ser titular ou que sexa, non? Pero pensa 10, 15 minutos, 20 minutos, o outro equipo tamén está cansado, o lateral está cansado, metes un rapaz, un virulillas por aí que che poda facer un tal, e podes buscar algo. Sí, eu vexo así. Non, é que me mola moito como lle chamas ao rapaz. Non, bueno, chamo virulillas. É un rapaz que é pequeniño, non é que sea pequeno, pero é moi un ágil que ten un... Para que non o sepa, Sergi Esteban, non? Sí, Sergi Esteban. Claro, eu vexo que podía aportar algo outro día, se cá tú metes, como falabas tú, dicir, quitamos a cuella, pero cá metemos os rapaces, se cá recibo un balón en cara e podían expulsar o lateral diles. A ver, digo eu, baixo o meu punto de vista. Eu creo que vexo así, pero bueno, eu por eso lle dou un 4 a Raúl Jardiel, porque nese tema de que nos cambios vexo que tarda moito, non sei se porque non confía, o que falamos antes, non sabemos os entrenamientos, non vemos os entrenamientos, se cadra estamos falando, se cadra nos entrenamientos estes xogadores que non contan para Jardiel, se cadra están entrenando, vamos falar a verdad, como o Q. Digo eu, non sei, claro. Non sabemos. Claro, non saber como están entrenando, algunha razón terá. Muy mal teñen que estar entrenando. Claro, bueno. Bueno, pois nada, hai que dar ese 4 de... Eu o que teño claro que cando Peña dixo de virulillas non se estaba referindo a Luis Fernández. E ata aquí podo ler. Eso seguro. Bueno, pois nada, dalle aí, Darío, e acabamos. O de Luis Fernández é un misterio. Eso, algún día terános que contar que pasa con ese xugador, porque era o fichaje estrella de inverno, e que paramos aí. Teño unha foto do susto dicho que sí que se lle podía chamar virulillas.
No, sí, pero nesa foto coronáchelo. Recordo o día Eu penso que que se oficializou a fichaxe, saliu a foto túa que a sacaches por aquí e acabouse. Foi eu penso toda a coña de Luis Fernández acabouse ese día. sí, eso foi como Mexía Masó. Foi sacar esa foto e nada, darlle o toque definitivo ao pobre Luis Fernández. Haberá que facer yo contra Gafe. Sí. Bueno, vou a la cas notas, que as miñas notas rapidamente vou puñar un MVP que non sei eu canta xente estará de acordo, pero voulle dar o meu MVP o señor Jaime Cuéllar. Por qué? Porque, por lo que comentei antes, non? Gustoume como saliu o equipo na segunda parte e penso que tras ese cambio de Cuéllar a entrada de Ferreiro o equipo empezou a vir abaixo e xusto foi no momento onde o Nunes estuvo dúas par de accións así, seguidas, non eran peligrosas, pero meteu o público no partido e meteron seres ao partido e creo que aí notouse esa falta de Cuéllar que estaba incidindo por esa banda dereita. Así que, como tampouco houve ningún outro xogador que bueno, destacase así efusivamente, sí que podía destacar o ambiente que se viviu previamente no postpartido e tanto unha afición como a outra, pero bueno, igual era un tópico, entonces pois aí queda. Cuéllar MVP, xogador para esquecer, pois neste caso, hostia, pois o meu santo ceo, xa non sei que iba a poñer. Sí. O meu para esquecer a xestión dos cambios. Teño que admitilo que non me está gustando, porque eu podo entender que nun partido pois vexas ben o equipo e prefieras non tocalo para evitar que botes a perder o que estabas facendo, non? Pero creo que xa cando van varios partidos no que non faz cambios ou faz solo un cambio, creo que, polo menos, para os últimos 5-10 minutos, cando o equipo está fundido, outro día os Nunistas arrinconounos moito nos últimos 15 minutos, 20 minutos, creo que un par de pernas frescas deberían entrar. Comentabas antes Jordan, un xogador que, joder, prácticamente titular os últimos anos, o sea, titularísimo os últimos anos, hasta fai unhas jornadas titularísimo, e que, inda que non sea de lateral dereito, poderían nos dar algo pois arriba, non? Cambiar xogadores como Enol, que estaban bastante cansados, Pasco arriba ou Bastelga, e podías xogar con Jordan na dereita, xa non decir o tema Luis Fernández, non? Xa non entremos aí que non se entende. Pero bueno, era unha alternativa. Sí, pero, por exemplo, Jordan é un xogador que debe ser titular prácticamente toda a temporada, é un xogador que ven en dinámica. Sí, eu se me deixas engadir algo, incluso os trocos, incluso xa solo facelos neses últimos 5 minutos, aínda que fora, simplemente para cortar a dinámica e o xogo de Unionista, sabes? De decir, estásme embarullando na área, pois espera, faz dous trocos seguidos, gastas 2 ventanas e como que lle cortas un pouquiño o ritmo e non. E tamén o equipo rival tamén xa xoga con que, joder, se tú ves que estás xogando con os mesmos 11 tíos, vale, un cambio. Eles saben que teñen pernas frescas, que tú estás moi cansado, que tú vas a ter que dosificar, porque xa os xogadores casi intuyen de que non vai haber cambios os xogadores delanteiros, digo, e xa quizás pois empezan a dosificar, non? Igual unha carreira a línea de fondo que poderían dar, pois igual xa non a dan, sabendo que van ter que xogar 10 minutos máis. Non sei, ese tipo de cousas creo que non se están xestionando ben, ou, por lo menos na miña opinión, creo que se deberían xestionar de outra maneira. Así que, pois, para esquecer o tema dos cambios. Incordio, pois vou non ter que poñer, non é algo negativo ni moito menos, pero a afección rival, creo que foi a propia afección rival a que levou a Unionistas a facer o partido que fixo. Creo que cando peor estaba Unionistas foi cando empezou a apretar máis sobre todo ese fondo, non, de animación, e que aparte notábamos que cando empezaban a apretar forte era cando Unionistas se viña arriba, máis con corazón que con cabeza, porque futbolísticamente tampouco era que estuveran aportando, digamos, nada complejo. Entón, pois, bueno, para min o incorde afición rival e para min os meus parabéns e felicitacións e agradecemento polo trato que tuveron con nós.
Romerito, A ver, pois Darío, vou coincidir con Carlos de Inglaterra e con Peña. Non sei se me deixarán pasar o sábado co meu vamos de carné todo. Estiñedo. Pero un 5 menos 1. 5 menos 1 que lle toca a Jardiel, 4 suspenso, pero este sábado ten unha recuperación moi importante e esperemos que con boa nota, non? Creo que, polo que acaba de decir, polo tema dos cambios, creo que o equipo foi o que menos me gustou, Eu, falando con moita xente eso despois do partido, eu era dos poucos que estaba confiantes, acórdome de estar aí no Guinaldo a acabar o partido, é dicir, que non, a Corenteiro estuvo bastante ben, eu vino ben, non podemos pretender, e menos con 11, 12 xogadores, dominar na casa dos unionistas, salir ali ganando 0-3. O sea, eu creo que era un partido de empate, as que tuvemos non as aproveitamos, e polo menos as que tuveron eles pois non foron para dentro. Así que 4 pola xestión dos cambios e os pensos para Jardel. Pois sí. Pois nada, non sei se queredes comentar algo máis. Pensei que no presquecer en vez de a afición rival ibas mencionar ao da porra. Pero bueno. Sí. Podría ter un apartado aparte. Podemos avanzar. O dos cambios é un tema trilladísimo, tanto aquí como imagínome que en todas as conversacións sempre que quedas cun colega, cun amigo, con alguén que sigue tangencialmente o Orenteiro, cada vez que falo co meu pai que sigo os partidos pero pola radio ou engancha media hora aquí ou media hora lá non dos partidos inteiros tamén é o leitmotiv sempre, os cambios. Levamos desde agosto falando dos cambios. Falamos dos cambios cando fixemos 29 puntos na primeira volta, estamos en abril agora loitando por certificar a salvación, seguimos falando dos cambios. É unha cousa que pois ao mellor hai que preguntarlle ao míster o que di Peña, de que nós non estamos nos adestramentos, non sabemos como adestran, é algo que tamén sempre comentamos aquí, que obviamente nós pois non temos información para decidir ou deixar de decidir. Pero o que é certo é o que vemos os aficionados, pois, por exemplo, esta fin de semana... Dime. Tú fixaste que na primeira volta hai un xogador que apenas se contaba, moi pouquiños minutos xogaba, que foi Curro, sí ou non? Iba a dicir eso tal cual, agora mesmo. Curro por qué? Porque se lesionou Tarsi e houve que botar mal de... Por eliminación, porque non hai outro. Claro, e tú chegas que Curro o primeiro partido, bueno, de tanto de non xogar, bueno, pero ves que partido a partido Curro está subindo, vai un pouquiño máis, va dando cada partido. Por qué? Porque están entrando en dinámica de xogo, ou está mellor físicamente, máis está, e vai, eu digo a verdad, Curro era un xogador aproveitable na primeira volta, salvo que non sei se estaba recuperado da lesión ou outras cousas. Se tú non metes aos xogadores en dinámica, porque despois xa te xogan 5 minutos, soltalos de 5 minutos, claro, se non, un xogador ten que xogar, se non xoga, o xogador non entra, non vai rendir, eu creo, claro, os xogadores creo que está pasado que digo, non fai os cambios, depois xa salimos 5 minutos, creo eu, baixo o meu punto de vista. No, obviamente, mentalmente pois é máis fácil desconectar nesa situación que se sabes que o míster pois conta contigo, eso é innegable, eso leva pasando toda a vida no fútbol, e xusto iba a comentar eso, que pois que non sei moi ben como analizar en clave Jardial pois que un xogador que prácticamente por descarte, por eliminación teña que xogar, pois este dendo un rendemento que eu, por exemplo, a estas alturas da película e despois de que non contase, pois non me esperaba esta versión de Ribelot, que o mellor foi eso, unha tarde boa e para de contar, pero bueno, penso que é un debate máis complexo que isto, e antes de comezar o podcast tamén estábamos falando de xente que saleu no mercado de inverno como cedidos e tal, entón penso que a parcela deportiva aquí tamén ten a súa parte de culpa nese aspecto, e seguramente, como se suele decir, imos dar as notas ao acabar os exames, non? Ao acabar a xornada 38, e seguramente o análisis pois sexa máis completo. Sí, máis acertado. Máis acertado, máis xusto, máis adecuado, digamos. Sí, estou de acordo. Bueno, Darío, pois nada, vamos pasar xa
creo que está bastante completo o postpartido do outro día. É que ca coña levamos unha hora. Por eso. Entonces, bueno, vamos pasar a previa aí rapidamente, non, Darío? Sí, vamos lle dar unha previa express. Así que nada, quedamos ca previa dese derbi galego, ese Arenteiro Lugo deste sábado ás 7 da tarde. Fillos do mar, netos heredeiros das que traen o sal nas mans. Leña no fogar, e a terra nos fala, facemos camiño arar. Notas que no ar ondean os pinos co seu fungar. Ire virea, facer do camiño un cantar. Punta e tacón, sembra de semento, lume da augardente. Ben baixo luar, o compás do vento, seguir a danza inmortal. Sentir a canción dese son da chuva que tiño o sol. Non deixar chover, sen ver novo amencer. Somos notes, somos mil voces, somos regato que sempre a zoar. Pronto os rayos e as tempestades, somos a alondra que sempre a voar. Somos lunes, somos faísca, somos as lapas que danzan no ar. Somos ecos na voz do vento, fillos da terra, do monte e do mar. Barro e suor, sucos do labrego en terra, mans e peito. Saben escoitar os puños que as nubes falan do que vai nevar. O ollar avanzar, lonxe o mar, o temporal a chegar, sair faenar. Bueno, pois xa estamos de novo por aquí, que tuven que coller os mandos deste bar La Cantina, que tuvemos aí que Darío ten que ir facer unhas cousiñas, pero bueno, xa volve nun anaquiño. Entón vamos falar desa previa, e antes de falar do que é o tema futbolístico e demais, hai aí un tuit nas redes de Club Deportivo Arenteiro, subido fai 15 minutos, onde nos piden que estemos atentiños ás redes, que esta semana haberá sorpresas e que se veñen cousiñas. Bueno, non podo decir moi ben do que se trata, pero según parece, pois pode haber cousiñas o sábado en Espiñedo, as que comenta aquí a nosa querida CM, así que os socios de Club Deportivo Arenteiro, toda a xente que se vai a chegar o sábado a Espiñedo, estade moi atento a esas redes, tanto as redes do clube como as nosas, porque algo se comentará, algo se está cocendo aí, como o pulpo do Carballiño, e agardemos que pois sexa un sábado espectacular para todos nós e que bueno, pois xa veredes que vai ser algo especial e que chame a toda a xente a ir ao campo. E sen máis dilación, pois vamos a hablar do partido do Lugo, se che parece, Carlos e Peña. Nada, partido decisivo. Sí, derbi de Altos Bos, un partido clave, un pouco por poñer en contexto, bueno, ahora non está Darío para pinchar a clasificación, pero bueno, podemos comentar un pouco por aquí como está, non? En ese grupo primeiro, que é o que nos toca, pois nos estamos de 12º con 43 puntos, Lugo, o noso próximo rival, 13º con 42 puntos, Osasuna B e Unionistas empatados a puntos con 41, fora dos postos de descenso a segunda ref, e xa nos postos de descenso a segunda ref
Real Unión con 40 puntos, está o River con 40, Barça B con 36, que despois da victoria en Irún, soña aí ca salvación, que lle queda 5 puntos. Bueno, pois creo que hai unha terna aí, incluso hasta se me apuras Ourense Celta B, que non se poden despistar con 46 puntos. Hai moitos equipos aí que se poden meter aí abaixo. Creo que o partido do sábado pois é unha final en toda regla. Subimos unha historia que comentaremos ahora as vosas reaccións de como vedes este derbi do sábado. Vamos a enfrontarnos a un equipo que ven de gañar na casa outro día contra a Real Sociedade B, nun partido onde creo que polo menos o máis xusto hubiera sido empate. Creo que a Real Sociedade B ten ocasións de sobra para meter gol. Outro día no Anxo Carro, creo que hai un gol anulado a Real Sociedade B que atraga aí o Linier, non? Nesa casi última xogada ou nos últimos minutos do partido. Bueno, tuvo aí bastante sorte o Lugo, conseguiu os 3 puntos, viña dunha xeira de 3 derrotas consecutivas anteriormente, aparte sen encontrar porta, 3 partidos coa porta a 0 consecutivamente, de non topar ese gol. E outro día, bueno, fallo gol, a verdade é que ten algunha ocasión máis, pero creo que a Real foi superior en liñas xerais, e creo que tuvo ocasións de abondo para que o Lugo outro día pois non conseguira os 3 puntos. Isto dalle moral ao equipo lucense, evidentemente pois víanse nunha situación moi complexa que sigue sendo difícil, pero bueno, xa se ve de outra maneira. Sí que é certo que teñen dúas baixas importantes, perden 2 homes moi importantes para este partido, como son o lateral dereito Lizancos, por acumulación de cartóns, xogador bastante importante e básico no esquema de Club Deportivo Lugo, un xogador que ten moitísima garra, que chega moi ben adiante. De feito, outro día ten unha grandísima ocasión para facer o 2-0 e non é quen de facelo. E tamén contan ca baixa do seu outro home da banda dereita, que é o extremo Guille Perero, que ten que pasar polo quirófano. Entonces, bueno, veñen nunha situación, pois, evidentemente, que non é a máis desexable para eles, pero veñen ca dinámica e a inercia de conseguir os 3 puntos. Eu a verdade é que creo que, sinceramente, e dicindo como penso, somos favoritos para este encontro, favoritos por xogar na casa, favoritos porque, bueno, creo que o Club Deportivo Arenteiro ten máis recursos, sinceramente, que este Club Deportivo Lugo, que a min, independientemente de certos xogadores que me gustan, como pode ser o caso de John Cabo, como pode ser o caso dos seus laterales, evidentemente, pois xa dicimos que Lizancos non vai estar. Creo que teñen xogadores de moito nivel e moita xerarquía, como o central Eric Ruiz, que tampouco está sendo a súa mellor tempada, pero en líneas xerais creo que o factor Espiñedo decanta un poquinho máis a balanza hacia Club Deportivo Arenteiro para conseguir os 3 puntos. Creo que eso ten que facer valer o equipo, e que ten que considerar isto como unha final, como 3 puntos vitais, e que creo que entre corpo técnico, plantilla e afición hai que facer aí unha comunión para que o sábado sexa unha total caldeira Espiñedo, non? Sí, bueno, Bueno, dalle, Carlos, dalle tú, depois xa doio. Sí, eu iba a ir moi rápido. Para min a peor noticia que hai, coincido completamente con Milito e de Perogrullo, non vin o partido, vin o resumo, pero vendo as estatísticas do Lugo Sanse, o Sanse chega, creo que dispara 10 veces á porta e non é capaz de perforar a portería porque está moi acertado Marcos Lavín, un Lavín que empezou a temporada sendo probablemente o mellor porteiro da categoría, atravesou un bache bastante chungo últimamente. De feito, penso que levaba 8 ou 9 suplencias consecutivas. Cacharrón fíxose ca portería, pero Cacharrón, despois de 3 derrotas consecutivas, pois o míster decide dar outra vez a portería a Lavín, volve a titularidade e fai un partidazo o sábado e chega en forma contra nós. Non vai ser fácil perforar a rede. Parece un detalle trivial, pero os porteiros como os dianteiros ao final tamén viven de rachas, non? E se chegan ca flechiña para arriba, pois eso non é unha boa nova para Club Deportivo Arenteiro. Quitando eso, pois eu penso que o Lugo non é un equipo superior ao Arenteiro, o que lle teño visto esta temporada, os 3 partidos máis alá do partido da primeira volta, do empate a 1 no Anxo Carro.
un equipo que non teño moi claro as aspiracións ao confeccionar a plantilla en verao, pero unha temporada moi gris de Clube Deportivo Lugo. No, bueno, a plantilla que ten o Lugo non é unha plantilla mala, ten moi bons xogadores experimentados, e non sei o que pasa por Lugo. Eu viña algúns partidos ao Lugo, e o partido do sábado, para mí foi dos mellores partidos que xogou o Lugo, que sí, que o Sanse a Real Sociedade tuvo ocasións para marcar algún gol, pero o Lugo, para min, o do sábado foi dos mellores partidos que leva xogado o Lugo no Anxo Carro, para min. Sí, bueno. Para min, non é que fora un partidazo, pero despois que ven o Lugo, tú podes tamén como ven o Lugo de atrás, e outro día o Lugo fixolle frente e supo xogar a Real Sociedade, Sí, está moi ben, sufriu, o sea, soupo sufrir de boa maneira. Sabía o que se xogaba, Milito, non podía evidentemente, chegar e dicir, aquí, entende? Pero houve accións de moito mérito de Lavín, houve accións de mérito dos defensas que cortando balóns cerca da línea. Refírome que bueno, que gaña, evidentemente, o Galla haber gañado así outro día, desa maneira, pero creo que é un equipo que lle costa moito. Pero tiña moita urgencia, sabía que o Lugo estaba se xogando os últimos cartuchos. Sabe que se perde na casa outro día contra a Sociedade, non vamos dicir que está descendido, pero tiña pé medio na segunda ref. Evidentemente que é unha victoria moi importante, pero bueno, creo que é un equipo que lle está costando moito facer gol, é un equipo que analiza as mellores, sabe os mellores xogadores, tú sabes que a plantilla do Lugo non é unha plantilla de xogadores que non é unha plantilla mala, Ten xogadores novos, ten xogadores con bastante proxección, con algúns experimentados, como o caso de Lavín, como o caso de Eric Ruiz. A mí o que me dá medo, sabes, é unha cosa, Milito, que o partidazo que fixo o porteiro outro día, que non veña aquí, que non la voña montar outra vez, como fixo esa Marqueta aquí. Que veña aquí e que volva a facer aquí o... Marqueta ou Prieto da Ponferradina tamén. Bueno, tamén, pero claro, de sempre veñen no momento que... Está claro, pero está claro, pero mira, de feito, creo que podes un pouco extrapolar a irregularidade de Lavín coa irregularidade do Lugo deste ano. Comentou moi ben Carlos, comentou como lle quitou a titularidade de Cacha, como... Porque os resultados non axudaban. Quizáis un pouco axitando, para axitar un pouco o equipo, fai ese cambio despois de outra vez de 3 partidos sen perder, salelle ben, quer decir, un pouco lotería, non? Sí, pero tú acordaste o que fixera o Ourense tamén, con Marqueta e Pato. Sí, claro, pero ao final, cando os resultados non chegan, tú buscas cambiar hasta o color das redes da portería. Moves o dispeiro para ver o que sale, e claro, tú viches, evidentemente, pero o resultado, o Lugo xa veremos o que lle deu o resultado. Pero sinceramente, quero decir, o que vou é que, aínda que sí que veñen de conseguir a victoria, como ben di Carlos, non é o equipo que a priori me meta o medo. É dicir, pareceme moito máis difícil o partido do outro día en Salamanca. É difícil son todos nesta categoría, eso por suposto, e non quero levar aquí unha torta porque igual chega o Lugo do sábado e mete nos 3, quer decir, eso pode pasar, pero me refiero que é un partido ganable. O Arenteiro ten que ir a mandar, ten que un pouco buscar a súa esencia ou recuperala máis ben, e ser un equipo, tal como achacou antes Carlos, un pouco valiente, non? Porque ao final creo que hai que volver un pouco ao orixen. Con este partido creo que che dá oportunidade, non? Creo que o que che funcionou e cando gañaches os partidos creo que tens que recuperar, non? Creo que unha das señas da identidade do Arenteiro pois é ser mandón, salir a polos partidos, evidentemente haberá fases do encontro onde non te sintas tan cómodo, onde te ves a veces superado polo rival, pero evidentemente o Arenteiro creo que o que lle fixo chegar hasta aquí son unhas claras señas que creo que Jardiel nesta semana inteira debe recuperar. Sí, isto está claro, o Arenteiro desde a partir da terceira, cuarta xornada tiña unha maneira de xugar, salir ao campo, querer o balón, mandar, por circunstancias, non nos sabemos que pasou, que o equipo, os resultados, ou non sabemos o que nos vimos alá arriba, que cando estábamos alá arriba, que pensábamos que tal, e depois xe baixaronos á terra. Partido do sábado, vai ser moi complicado. Favorito,
O favorito eu non lle dou a nadie. Eu digo a verdade, é un partido que vai ser moi complicado porque o Lugo vai a vir aquí a morrer, porque sabe que se aquí quita algo, se gana, sabe que ten moito feito. Nós tamén nos pasa igual, que nós temos que salir tamén a mandar e intentar ganar o partido, está clarísimo. Pero non vai ser fácil, aquí temos que implicar que a afición, tanto as tropas de Flores como os socios, Espiñeiro ten que ser unha caldeira a presión antes do partido, cando salgan os xogadores a cantar, cando empeza o partido ten que ser apoiar o equipo e ser a afición temos que aí morrer todos, tanto apoialos todos e o que sea. Creo, morrer con eles, as ideas aí apoiar, deixarnos de que Jardiel non paga cambios, que tal, que Pascu e non tal, aí temos que ser todos unha piña, aí se as cousas se poñen mal dadas temos que seguir apoiando, non empezar a virnos abaixo e tal, non, temos que desde o minuto 1, bueno, unha hora antes, cando chego o Lugo ten que arder Espiñeiro polas 4 esquinas, que sepan onde veñen aquí, que veñen aquí a un inferno, en boas palabras, non vamos dicir a un inferno, meterlles o medo xa antes de entrar a Espiñeiro. Estou totalmente de acordo e creo que tanto o clube como a afición van facer cousas para que eso aconteza, Peña. Entende logo que sí. Carlos, temos que empezarnos a dar cera como sea. Exactamente. Carlos, que agardamos do Club Deportivo Arenteiro? Que esperas? Pois para min non vou dicir o que espero porque non sei o que vai plantexar Jardiel. Penso que o mellor no outro tramo da temporada sí que podíamos, sí que penso que era un adestrador máis lineal no senso de que podíamos máis ou menos intuir, non? A filosofía ou o esquema táctica de partido. Penso que neste último mes e medio, pois a min cóstame máis ler entre liñas e interpretar o míster, por eso non sei o que esperar. O que desexo é o que comentastes vos os dous. Tan simple como xogar ao que xogaba este equipo. Non creo que lle esteamos pedindo nada completamente surreal, nin nada completamente inalcanzable, é simplemente pois tratar de salir desde, non como dixo Peña, non desde o minuto cero, non desde salir ao quecemento, desde que toda esta semana plantexar o partido para salir a morte, a por el, e se se pode marcar gañar o partido, e se se gaña de 2 goles en vez de un gol mellor, e se se gaña de 3 en vez de 2 para gañar confianza, para acumular para o tramo final da tempada, pois penso que esta é a receita do éxito. Dicho lo cual, o mismo aplicaba ao día do Puente, hai 2 semanas, e no minuto 8 encontrámonos cun 0-1 no marcador. Entón, pois, bueno. Igual, se nos marcan un 0-1, aí a afición ten que apoiar aos xogadores. Isto non, pero eso, joder, debatir eso pareceme refiérome, a afición vai apoiar. Carlos, non ves Espiñeiro, pero hai momentos que, claro, o outro día cando foi contra o Ourense, marcaron o 0-1 e a afición veus abaixo, e Milito estaba no campo. Cando empezou a afición a espabilar un pouco, na segunda parte, foi cando empezaron a chuchar, pero este equipo sufre moito por debaixo do marcador. Outro día deron unha estatística en FEF Televisión, en Telerubiales, que era desacertada, pero eu mirei no aí atrás hai 2 semanas e penso que de 10 veces, ora o mellor xa cambiou o número, pero mirei no 2-3 semanas, de 10 veces que chegamos por debaixo no marcador ao descanso, en 9 perdimos o partido. Sí. E a outra empatamos, que foi o día do Sestao, que nos fomos ao descanso 0-2 por debaixo, no Espiñeiro, se recordades, hai mes e medio e empatamos a 2. O resto dos partidos... Teñemos que deixar. Bueno, e agora... Peña. Vale, este aquí, bueno, chao, Peña. Un saludo e a ganar. E forza Arenteiro. Eso mesmo. Venga. Chao. Bueno, ahora xa o número conta porque o Puente, por exemplo, fomos por debaixo no descanso tamén e termina, pero bueno, o argumento aplica igual, refiero, é un equipo que sufre moito cando se pon por debaixo
no marcador. Entón, pois eso, espero, Milito, respondendo a túa pregunta, para pechar o círculo, que o equipo salga e mostre unha proactividade de realmente sacar o colmillo, non? De salir a polo partido. Eu xa che digo, o Lugo parece un equipo plano non, planísimo. Dicho lo cual, agora veñen e marcan nos dous e quedase nos cara de paro. Pero eu De o que parte. teño visto pareceme un equipo no que hai moi poucas cousas que salientar en líneas Sí, no. xerais. A verdade é que estou bastante de acordo co que dis. Non me parece un equipo, salvo que, evidentemente, pois xogadores como Jon Cabo ou Jorge González, que xogará outro rapaz, non, do que podemos falar, que nesa primeira volta destaca un Moi montón, bo, sí. incluso renova o Lugo e desaparece por completo nesta segunda mitad da tempada, pero semella que vai ser la partida o sábado en Espiñedo pola lesión de Guille Perero, xa outro día entra por el, non? Levou un golpe bastante forte no pómulo que lle fixolle aí unha boa avería nunha xogada, supoño que chegará porque ao final é un simple pómulo, pero bueno, tiña unha ferida bastante aberta aí nesa altura da faciana, e sangrando bastante, e creo que é un xogador que si, por exemplo, ten o día, podeche facer un bo roto, non? Creo que na ida contra nós estivo bastante ben, pero bueno, creo que é un equipo que vive máis de individualidades que non o vin este ano todavía a xogar como equipo, que ten xogadores no centro do campo moi novos, pero de moita inexperiencia, xogadores como Dani Vidal ou Yayo, que son de moito recorrido, de moito punch, non? Xogadores como Vaquero, que sí que é un xogador máis de asociación, pero ao final son rapaces un pouco inexpertos. Entonces é o que hai ou non, que ten que xogar outro tipo de cousas nese contexto de partido. Impoñerte tanto futbolísticamente como nese outro fútbol que o millor che pode dar un punto extra o sábado en Espiñedo. Non do que todos falamos, do que falaba Peña co tema do campo, etcétera, etcétera. Entonces, non sei si... Bueno, antes de que falemos da alineación, rapidamente, Carlos, subimos unha historia hoxe o Bar La Cantina preguntando ya a xente, non? Se o derbi contra o Club Deportivo Lugo desta semana se o vían como unha final. Bastante xente respondeu por aquí, e vou ler un poquinho os comentarios sen dar nomes, non? Un usuario por aquí que comentaba que B5, creo que este é o máis optimista de todos os que nos comentan, que di que vexe B5 finales e o playoff en Murcia, non? Por exemplo. É dicir, que como que gañamos eses 5 de 5. Despois hai por aí outro así tamén do estilo Sí, que... no, sin que digas o nome podo intuir quen é. Este non o sabes, outro sí que o vas a saber. Logo por aquí pois tamén nos comenta outro usuario, non, que sí que ve este partido como unha final. Outro que comenta que se fose ir á guerra, cagao perdido estaría. Entonces, bueno, un visionario que o millor é un poquinho máis cauto. Bueno, despois por aquí outro comenta que sí, que é unha finalísima, que hai que ir a por todas. Outro simplemente comenta oportunidade, non? Deixo aí como supoño que unha oportunidade para firmar a permanencia, me imagino. E, por último, pues un usuario que seguramente xa asocies que comenta 4-0, 2 goles de Luis Fernández e 15 de 15. Ese sóname. Ese te lo fichado, non? Ese sóname, ese ten vido por aquí. Pode ser. Ese ten vido por aquí. É probable, é moi probable. Bueno, pois aí quedan eses comentarios da xente, non? Que, bueno, hai un pouquiño de todo, pero máis ben o sí, non? Hostia, reflexión filosófica o que comentou oportunidade. Unha palabra que esconde moito sentimento detrás, non? Sí, moito significado por detrás, Moito significado, sí. A verdade que sí. Pois eso son un pouco as valoracións da afición e dos nosos seguidores de Instagram. Bueno, pois nada, eso, comentando un pouquiño que vai ser o Arenteiro, prevés un 11 moi diferente o de Salamanca, evidentemente moi diferente non vai ser en canto a xogadores, pero prevés algún troco, prevés algunha variación de Jardiel neste partido?
Supoñemos que lle seguirá dando continuidade, ainda que sí que estou un poquinho de acordo con Peña no tema do porteiro, que evidentemente sen verlle erros moi manifestos de bulto, creo que non estamos vendo ese Diego tan definitivo, sobre todo a hora de construir xogo por parte do Club Deportivo Arenteiro, quizáis. Estou de acordo contigo, ti xa sabes que a semana pasada na previa ou no pos do partido contra o Puente era a miña primeira opción no para esquecer tamén, que despois ao final pois cambiei. Por eso estou de acordo contigo e estou de acordo con Peña, pero ao mesmo tempo ponderando isto tamén penso que cambiar de porteiro a estas alturas da película e máis sendo capitán do equipo pode ter máis repercusións negativas que positivas. Na Sí. xornada 32 ou na xornada 33. Entón penso que Diego vai ser da partida, pero a defensa hai que darlle entrada a Jordan no carril do 2 en vez de Borge. Penso que Jack fai un moi bo partido o venres e penso que é ese tipo de central que necesita Mángel ao lado, máis que Borja, un central máis expeditivo, un central máis corpulento, máis ao corte. Recórdame un pouco máis a Javi Moreno, sendo xogadores moi diferentes, ya que Javi Mángel pode que estea máis cómodo tendo un xogador do perfil de Jack ao seu lado, ao seu carón, e Jordan no lateral. A mí Borja nunca me terminou de convencer no carril do 2, sí. Despois o centro do... Bueno, non sei ti que pensas da defensa. Liña de 4, non? O sea, iso máis ou menos... Sí, a liña de 4 creo que ten que ser inapelable para este partido. Creo que estou de acordo contigo que creo que Jordan ten que ser clave, porque Jordan é un xogador clave para atacar. Hai que Eso mesmo. recuperar esa mellor versión. Sí. Creo que xa van casi 2 toques de atención, non? O lateral ourensán. E creo que é o momento de que Jordan pois saca a cabeza, non? E que volva, non? Creo que estou seguro, coñecendo o lateral ourensán que seguro que está con máis gañas que ninguén de volver a aportar o equipo como o facía, porque era unha peza básica do mesmo, e creo que temos que recuperar. Creo que o partido que fai outro día Borges no lateral non é malo, outra vez, despois desa segunda actuación despois de León, onde xoga aí nesa posición. Creo que falla nesa acción clave, non? Nese resbalón, en onde perde o balón, pero creo que o rapaz, polo menos, chega a línea de fondo, outro día tratou de poñer algún centro, pero sí que estou de acordo contigo en que o vexo máis como central, a verdade. Como central é que Jordan, o teito de Jordan, que xa coñecemos o teito de Jordan, é moito máis alto que o de Borja, especialmente a nivel ofensivo. E, joder, Jordan, un tipo que ten o cu pelado, que xa estivo en 1001 batallas, pois este tipo aparte é un xogador aguerrido, este tipo de perfiles, pois a nivel personal, eu imagínome que terá o seu orgullo tamén, e quererá demostrar, joder, que pertenece ou que o seu lugar é no 11 titular, así que eu estou deseoso de ver a mellor versión. E seguro que terá unha espiña que sacar do ano pasado, donde non puido completar o partido inteiro, donde é expulsado no partido en Espiñedo contra o Lugo, e seguramente con todos esos condicionantes, por poñerlle outro ingrediente máis o caldeiro, creo que seguramente este cunhas ganas terribles de demostrar no verde, eu daríalle o posto sábado en Espiñedo. Polo tema dos centrais, a verdade é que teño mil dúbidas. Non sei se é o partido para cargarse a Mángel ou non. Cargarse, evidentemente, no bo sentido da palabra. Creo que o central asturiano, hasta ahora, creo que leva pedindo varias semanas o millor, non digo que merezca o banquillo ou non, pero sí que o millor un descanso creo que pode vir ben. E non sei se o millor será este o partido indicado. Creo que Borja está moi ben, que é un xogador que creo que ten que ser titular o sábado, porque así o penso, porque está dando un rendemento moi alto, porque é un xogador que seguramente que se o partido se pon mal, non? En esa segunda parte, pois vais por debaixo no marcador, creo que é un xogador prácticamente moi solvente como para soster el case só a defensa, como xa o fixo o día do Ourense, se mal non recordo, e creo que ten que xogar, sí ou sí. Entonces a miña dúbida é un pouco se Jack Diori ou Mángel, creo. Neste momento, quizáis por sensacións e por rendemento e por resultado, creo que a mellor opción hoxe é Jack. Dito isto, galla xogue Mángel e fago o partidazo da tempada e eso non, pero creo que
creo que pode ser esa variación. E logo, pois, na esquerda vexo, evidentemente, a Llano, que parece que Claro. pouquiño a pouco, piano a Sí. piano, está topándose un pouco máis consigo mesmo. Creo que lle falta ese pouquiño hacia adiante, non? Que nos tiña acostumbrados, pero é fundamental nestes últimos 5 partidos que recuperemos a mellor versión do lateral esquerdo cedido polo Deportivo. Sí, completamente de acordo. Eu penso que hoxe a tarde vai ser o mesmo que o deste fin de semana. Non vexo motivo para... Pero é o que dixe antes. Era máis fácil ler a Jardiel na primeira volta nos dos tramos da campaña que agora, que parece que o 11 tipo, especialmente desde a baixa de Tarsi, desde hai 2-3 semanas, pois cambia un pouco máis. O doble pivote, pois, penso que do millorciño de Salamanca, Ribelot, Solar, pois imagino que haberá continuidade aí. Sí, eu imagino que sí, salvo que Tarsi se vexa Salvo Tarsis, claro. completamente recuperado. Creo, isto xa é unha opinión miña, que creo que vai volver o sábado, non sei se para xogar todo, non sei se para xogar 10 minutos, non sei se para xogar 20, non o sei, pero creo que vai estar sentado no banco como estivo o día de Ourense, pero preparado para saltar o verte, e incluso creo, sen coñecer evidentemente o seu estado físico 100%, porque témolo visto tocando balón, outro día, bueno, víxolle moi activo na banda, tiñámolo moi pretiño, poñéndose nervioso e dándolle ordes aos seus compañeiros, non? Dirixindo como ese adestrador ou ese segundo adestrador dende fora do campo. Creo que ese tipo de xogador creo que vai decidir el se xoga ou non xoga, me parece. Teño ese feeling de ter tanta xerarquía no equipo que creo que Jardiel chegará o sábado a mañá e preguntaralle a tal se ve con opcións de estar de inicio ou non. Penso que Bueno, penso el estáse vestindo de curto, non, nestes partidos. Refiérome, está sentado no banquillo, está, como se suele decir, vestido de torero, listo para salir se fixera falta. Eso penso que é unha boa señal. Si estuvese 100% claro que obviamente non pode partir, pois quero pensar que non se vestiría de curto, non sei. Sí, pero xa che digo, eu creo que vai ser el o que toma a decisión pensando que chega para o fin de semana. Tampouco vai xogar, pois evidentemente non o sei, pero dá má sensación. Pero bueno, tamén aposto como tú que o máis normal sería que Curro e Solar foran a doble parexa de mediocentros. E que facemos? Volvemos ao 4-2-3-1, seguimos co 4-4-2, insistimos, penso que quizás para min é hora de volver a orixe con David Ferreiro de novo comandando esa media punta de tres cuartistas, non? Sí, 4-2-3-1, Ferreiro de 10, de electrón libre, de enganche, que é onde está el máis cómodo, onde pode aportar máis ou onde aporta máis. E despois, por os lados, pois sendo consecuente co que dixen antes, pola dereita ten que xogar Cuellar, e para min as dúdas veñen máis polo lado esquerdo, non? Non sei si Pascu ou Enol. Tanto Pascu como Enol son dos xogadores que fan moito traballo dese que non sale nas estadísticas, moito traballo dese que se suele dicir intangible, de correr para arriba, para baixo, de facer moitísimos kilómetros. Saliu agora o Bétulo Acas do partido do Reina Sofía do viernes, se foi Enol con para sorpresa de ninguén, non? É un tipo que sempre está que non escatima no esforzo. Entón eu teño dúbidas, non sei no lado esquerdo quen vai partir. Se tivese que apostar, diría que Jardiel vai optar por Pascu. Pero, vamos, é máis a miña intuición que nada que poida saber. Eu estou de acordo e creo que van xogar os tres que acabas de decir, Cuellar, Ferreiro e Pascu. Creo que E arriba, para min, va Selva. Eu aí teño máis dúbidas. Me vale calquera dos dous, realmente. Penso que parte con ventaxa o Baselga, aínda que non por moito, creo que hai que recuperar ese olfato goleador, e penso que tamén, e penso que estáse vendo que Nol, aínda que hubo días como o día do Tarragona que che diu dende esa banda esquerda,
pero creo que é un xogador que ten que estar máis en contacto na área. Creo que ten que ser un xogador que este argallando sempre o gol, non? Que este o máis pretiño dese centro da área e incluso poida xogar de 9 o sábado, pero Pode ser, tamén penso pode ser, que pode ser. penso que Pascu ten que seguir xogando nesa banda esquerda e así incluso tamén, pois evidentemente gañamos ese cambio extra, esa marchiña máis na segunda parte que che pode dar se optas por Lenol na banda, pois Pascu na segunda ou se optas por Pascu, pois metendo a Enol arriba ou incluso, bueno, quero dicir, dache algunha variante máis, non? Por así decirlo. É que Pascu desde a marcha de Diego Gómez dá nesta segunda volta, obviamente ten partidos nos que está máis desaparecido, non é un xogador que vai ser un 10 todas as tardes, pero sí que penso que dá un paso adiante, digamos, na xerarquía do Clube Deportivo Arenteiro. A min, bueno, tú xa sabes que eu son un gran defensor de Pascu, de Santa Pola, pero penso que nese lado esquerdo danos cousas que non ten outro xogador na plantilla sen coñecer o potencial de Sergi Esteban, porque témolo visto 10-15 minutos, pero con esa velocidade que ten o espacio e con esa aparente facilidade que demostrou esta segunda volta de cara a gol, penso que ten que xogar e hai que seguirlle dándolle minutos ao bo de Pascu. E arriba pode ser o que te dixache perfectamente. Eu fun digamos, prácticamente en piloto automático a decir apuntar a Baselga, pero podría ser Enol perfectamente, independientemente do que sexa, pois tes a variante táctica que tamén comentabas e que penso que é algo que tes que explotar. Sí ou sí. O que dixache tú antes penso que é un error moi clamoroso. Outro día, cando estás colgado do longueiro, aínda que metas a 2 xogadores que podo che comprar que non terminas de confiar neles, que está claro que non termina de confiar neles, faz 2 cambios nas 2 fiestras que tes, cortas o ritmo do partido, meterlle presión ao Unionistas, porque si o árbitro para o crono, despois mete no engadido, pero todos sabemos que no tempo de engadido é todo máis caótico. É todo menos organizado. Eso había que Sí, nunca vai o comido polo servido, realmente, porque aínda que perdas 3, o mellor danche 2 despois, quero dicir, compensache, sí. Eso está claro. Pero bueno, eu creo que vai ser un pouco eso, creo que estou convencido de que Jaliel se hai un momento para volver a eso en este partido, porque agardo de desexo que vexa o partido como a nós, no sentido de que creo que o Arenteiro ten que ser o que leve as rendas do mesmo, e para levar as rendas do mesmo, sobre todo como xoga o rival, porque ao final o rival xoga cun 4-4-2, vai ser un equipo que non se vai sentir incómodo concedendo o balón, creo que tampouco vai buscar unha presión excesivamente alta o sábado en Espiñedo, senón con xogadores como John Cabo por unha banda e Jorge que xogará pola outra, xogadores nos que pode transitar máis cómodamente que ser eles os que leven o partido. Non sei no medio do campo que fará, se o mellor meterá ese centrocampista máis para xogar un 4-5-1, sobre todo na parcela defensiva, pero creo que é fundamental sobre todo a figura de Ferreiro nesa media punta neste partido para buscar as espaldas dese medio do campo do Lugo, de buscar superioridades, como ben decía Darío, tanto na banda esquerda, pero sobre todo máis na banda dereita, que na que millor se suelen triangular eses xogadores que antes comentaba tamén o propio Darío, e creo que o momento, non, de recuperar o que tantos froitos nos deu, non? Me penso que a mellor opción para Jaliel. Dito isto, seguramente chegará o sábado para un 4-4-2, gañaremos 2-0, todo isto se xa palla, pero bueno, a priori... Ojalá fose tan simple como eso. Eu penso que moitos dos males cos que estamos lidiando agora é que o equipo, e cando digo equipo son os xogadores e o corpo técnico e a parcela deportiva e, digamos, o organigrama, a institución perdeu a confianza en sí mesmo.
e eso reflexase ou reflítese no campo ao final. Así que, bueno, é unha vitoria que é necesaria, non hai. Eu, por exemplo, teria que pensar moito a verba para calificar a importancia da vitoria desta fin de semana. Pois sí, bueno, penso que volverá ahora xa rapidamente o noso compañeiro Darío, o gran coproductor, e con isto Curra, non? exactamente, con isto facemos unha pequena cortiniña xa para afrontar a recta final do encontro, estes últimos 5 o 10 minutiños do programa para afrontar o que é a sección novas e rematar este apaixonante programa. Imos do revés e somos libres, ocios engaiolados, os merlos non alzan bo, nin arte nin son, coidado coa expresión. Que os que falan das verdades xa nos han de incriminar, deixa estar que os leve o vento co seu fundamento, que o noso ha de voar. Esa cuestión que coa fouteza pinta lenzos cun novo amencer, sonetos como saetas de libres poetas en versos por absolver, non solo queda compaixón polos que loitan. Pois aquí estamos de volta. Tuve que ausentar por unhas cousas que tiña que facer, pero aquí estamos de volta. Quero agradecer de aquí a Milito e a Carlos por agardar por min para dar esas porras deste sábado. Home, claro, sempre pensando en ti, Darío, como non? Pois nada, veña, xa que entrei de último, vou dicir eu o primeiro, vou dicir un 2-0. Dalle, Carlos, sin problema. 2-1. 4-1. E quero, perdón por lo que vou dicir, non sei se é políticamente correcto ou non isto, pero o Gallá ver chorar a Saqués, eso non vai pasar, porque eu dai un pouco igual o asunto, pero teño ganas de velo salir ca cara colorada, a verdade, sinceramente. É un programa de comentarios políticamente incorrectos en liña xerais nas diversas seccións que traballamos hoxe. Que aparte confío en que este equipo nos dé un enorme partido daqui o que quede de tempada. Creo que díunolo varias veces en Espiñedo este ano, máis longe non me teño que ir o ano pasado, díunolo este ano en Tarragona, díunolo este ano co Andorra, aínda que fora un partido máis efectivo, por así decirlo, do clube, e creo que o sábado o día para dalo. Creo que o sábado é o partido para estar todos xuntos, como ben decía Peña, é o partido para facer que esta xente, non sei se gañará, se empatará, se perderá, pero que salgan de Espiñedo ca sensación de haber suado sangue para levar algún punto, e que hai que demostrar nestes momentos a clase de equipo que somos e a valía que somos como afición e o que nos levou hasta estar hasta aquí, hasta esta primeira federación, que se hai que morrer, hai que facelo todos xuntos. Sobre o papel é o partido idóneo para dar un golpe na mesa, non? Despois de máis de 2 meses, ou 2 meses agora exactos máis ou menos, sin sumar a vitoria e tendo en conta que é un rival da nosa liga, un derbi, que, bueno, os últimos 2 partidos co Lugo foron como foron, non? O ano pasado en Espiñedo, tamén a estas alturas da tempada, no tramo final, pois recordo que nos poñemos por diante despois unha decisión arbitral bastante desafortunada, pois fai que perdamos o partido. É algo parecido, se non recordo mal, pasou
na ida, no Anxo Carro, non foi o Sí, partido o do penalti penalti de de Javi Javi Moreno Oviedo. que marca la cobra. Ese mismo. Probablemente é un dos nomes máis carismáticos de toda a Primeira Federación ou incluso de todo o fútbol, la Cobra Mendoza. E iso, é un partido que importantísimo porque, bueno, nesta quincena ven agora o Lugo, despois ven o Zamora, e é importante porque se non sacas un bo resultado, despois ese partido contra o Zamora peliagudo. Obviamente Moi na casa peliagudo. pois todo pode se levar millor, pero non sei como reaccionaría este equipo ca auga no cuello. Pois, tendo en conta todo isto, penso que desde que o equipo está en Primeira Federación, pode que sexa o partido máis máis importante. Espero non ter que dicir o mesmo o luz que ven despois dun resultado negativo. Que a auga estea máis clara daquela en 7 días. Totalmente de acordo. Pero eso, somos os tres optimistas polo que vexo, contamos os tres ca vitoria. Pois sí. Queres dar algún comentario máis, Darío, sobre o partido do sábado? Antes de pasar... Non se te escoita, debes de estar muteado. Exactamente, nada, animar a xente que vai a Espiñedo, que ten que ser con a caldeira, hai que conseguir os 3 puntos como sea, polo civil ou polo criminal, Encanta a expresión. que veremos a ver que anda argallando o Arenteiro, que publicou, supoño que comentaste, no, antes, que me puxo en Twitter, para uns momentos Sí. de que todo o mundo atento ás redes, e que nada, que nos vemos o sábado ali. Houbo xa comentarios a ese tuit, agora que o sacas, Darío, pois vou nos mencionar así moi rápido, 3 comentarios rápidos. Isidro, penso que se chama Isidro, o rapaz, da Cova 17, comenta playoff. Sí, na liña dos de 15 de 15. Vou por orde cronolóxica. La pollería del camaleón @ do Pazo Javier, de que tipo? Fichajes, ceses? E alguén que parece que quere ver o mundo arder a finais de abril. Xana Duljoco, Franz Hopper comenta: esto huele moi bien. Pois quizáis ese último comentario que máis encauzado polo río vai, por así decirlo. Nada, dende aquí... O comentario anterior de Franz Hopper, por certo, agora que acabo de entrar ao seu perfil, respondendo a unha foto ensalzando os atributos físicos de Aitana Bonmatí, comentando me encanta. Entón tampouco penso que sexa un perfil moi fiable nese aspecto, parece máis un troll de la Twitter. Tal cual. Bueno, xa que estamos na sección novas, pois eso, que sepades que vai haber cousiñas de cara ao sábado, que estedes moi atentos ás redes, que vai ser algo bo, algo de agradecer e algo que seguro que nos vai meter máis en ambiente de partido, que nos vai facer aínda máis querer ir a Espiñedo, estar pegadiños aos nosos. Así que nada, estade moi atentos tanto ás redes do Club Deportivo Arenteiro como as nosas, como as das tropas, todo o relacionado con mundo verde, mundo arenteiro ou Twitter arenteiro, por así decirlo. Ai, que primavera nos está dando Arenteiro. Que boa pinta tiña todo isto, e que final de temporada máis dramático, máis adictivo tamén, pero bueno, esperemos que haxa luz ao final do túnel. Exactamente. Pois nada. Bueno, damoslle entonces os resultados, parece vos ben comentar os resultados do... Bueno, non só do fin de semana vamos comentar, senón tamén dese xoves festivo que o Arenteiro B pois tiña aí fixado en vermello cun partido aprazado nesa xornada 19 que houbera polo tema do temporal, nun partido por os goles a 3, non sei se algún de vos puido ver o partido. Eu a verdade que non tuve chance de poder ir, e bueno, pois sacou un puntiño aí en frente do Tomiño na casa,
e bueno, pois todo o que sexa sumar está ben, aínda que evidentemente fan falta máis os 3 puntos e sobre todo tamén un pouco polo que pasou o fin de semana, non? Onde o equipo pois viaxaba a casa do Caldelas e perde por 3-0 nesa segunda oportunidade que tuvo de partido nesta semana. Entonces, bueno, a verdade é que a clasificación queda bastante comprometida. Ahora mismo hai un par de equipos da zona baixa, bueno, hasta 3, porque o do Maio está aí con 34 puntos no posto 13º, que teñen 30 partidos, que dalle aínda 4 partidos por diante, e o Arenteiro B computa 29 puntos cunha xornada máis disputada con 31 partidos e a 3 puntos da Milagrosa que marca o descenso. 3 finales, lle queda un equipo de Óscar Sabucedo para conseguir esa salvación. Non vai ser nada doado, pero bueno, dende aquí animamos os rapaces que o próximo fin de semana xogan outra vez na casa contra o Valmiñor Nigrán, un equipo situado na 10ª posición que aparentemente xa non se xoga nada, non sei se matemáticamente creo que xa pode estar salvado porque son 9 puntos de diferencia co descenso, pero bueno, se non está prácticamente está. E bueno, agardemos que sexa un partido onde o Arenteiro consiga os 3 puntos e afronte esas últimas 2 xornadas para poder seguir pelexando por esa salvación. Pois sí, penso que en liñas xerais ca pretempada ou co comezo de temporada tan difícil plantexando aquí para unha categoría e despois tendo que saltar a outra, todas estas cousas que chegar a eso, 3-4 xornadas do final ainda tendo opcións e cunha dinámica, pois, bueno, a pesar desta derrota 3-0 a fin de semana, pois unha dinámica desde a chegada de Óscar Sabucedo, pois penso que positiva, pois o equipo ten opcións de salvarse, vai ser complicadísimo, pero bueno, penso que hai que destacar o traballo dos chavales nese aspecto que nunha temporada moi dura, pois nunca baixaron os brazos e siguen loitando ata o final. Pois sí, señor. Nada, no apartado do outro cadro senior do equipo do Arenteiro, neste caso no equipo femenino, pois alentar unha victoria por 1-3 diante do Lóstrego este fin de semana, unha victoria que lle mantén as esperanzas de poder conseguir ou senón unha das 2 plazas de ascenso directo, pois esa terceira plaza que dá dereito a xogar o playoff, onde o Atlético Vilalonga con 60 puntos está marcando esa posición con 25 partidos. Aquí pasa un pouco o mesmo, non? Hai 2 equipos que son o Rosalía en cuarta posición e o Antas o líder con 63 e 57 puntos que levan 26 partidos xogados e logo o segundo, o terceiro e o quinto e o sexto con 25 puntos. Segundo Casablanca con 61, terceiro Vilalonga B con 60, quinto Club Deportivo Arenteiro con 56 e sexto Club Deportivo Valladares con 55. Entón está todo moi apretado e todo pode pasar nestas últimas 3 xornadas para Arenteiro e demais que quedan e 2 para Rosalía e Antas. Así que moitos parabéns, pase o que pase as rapazas, porque están loitando hasta o último momento e bueno, pois se chega o premio, pois fenomenal, e senón, pois haberá que aplaudir a tempada das nosas. Pois sí, señor, sí, señor. Pois non sei se queredes comentar algo máis. Pois non moito máis, máis que o comentado, a verdade, que moitas ganas de Espiñedo, moitas ganas de facer un ambiente espectacular no templo. Creo que vai ser unha noite a anterior na que non vou dormir moito, sinceramente. Que así, o partido do ano, partido básico, partido capital, finalísima, que non sei que máis adxetivos poñerlle a este partido. Partido simple. Fútbol simple, sí. hai que gañar. Non hai moito máis non hai moitas derivadas aquí. A verdade é que no meu caso, no personal, eu a verdade é que non teño nada en contra do que é a entidade do Club Deportivo Lugo, ni moito menos, pero creo que se pode ser unha bonita historia, non? De que o pequeno lle de frente o máis grande, non?
un grande que no seu momento veu tocar o pequeno e que pode ser unha bendita vendetta, por así decirlo, e nada, simplemente agardo que polo menos todo o mundo poña da súa parte, xa non só os xogadores, senón tamén a afición, e que estemos todos en bloque unidos para levar o equipo en volandas que creo que o merecen, porque creo que nos deron moito este ano, nos fixeron soñar, e creo que era o momento de tenderles a mau nós para que nin eles nin nós nos caigamos nese dramático asunto que sería o descenso. Eu para terminar unha clave positiva, Darío, antes de que peches, pois e facendo alusión aos, penso, dos comentarios en Instagram de 15 de 15, non se poden facer 15 puntos en sumar de 3 este sábado. Exactamente. Abrindo o camiño xa para estes 15 de 15. Pois nada, rapaces, vémonos o lunes que ven, verémonos seguro o sábado. A ti, Carlos, igual non, pero a Milito sí, o Peña tamén, e o resto de xente que nos está vendo, seguro que nos veremos as caras por ali, por Espiñedo, e que nada, que vaya todo o mundo posible, todo o mundo que poida, que vaya a Espiñedo, vamos a facer ruido e que de seguro conseguiremos os 3 puntos. Pois nada, rapaces, se non hai nada máis que decir, vémonos, como sempre, para a semana donde, Milito? Na cantina. Gracias. Chao, chao. Sacaré a bailar os mociños, mociñas desta noite mesta.